xa me din conta que realmente algún problema había no coche. Vimos que había unha peza mal montada, que estaba montada ao revés, un error humano que, a ver, podes pasar a calquera, de feito, se me levan dicindo, pois é bastante frecuente que pase, polo menos nos Clios. Empezamos a temporada un pouquiño mal, houve que poñer iso ben e nada, que todo correcto. O seguinte rally que foi a Eurocidade, saín ao rally sin probar o coche, e o primer tramo xa me din conta na mitad do tramo que isto xa estaba funcionando. Co resultado da Eurocidade, co podium de Narón e do Surco, pois estamos ao final aí na terceira posición na xeral e primeiros da Top 10, o sea que os objetivos están cumplidos, pero bueno, ainda nos queda moito que mellorar e sobre todo moitas cousas que poñer a punto ainda no coche e nós tamén, como que poñernos a punto de cara ao coche. O objetivo agora é seguir rally a rally, xa éramos objetivos do principio de temporada, estamos recuperando premios, os patrocinadores están se involucrando porque, a ver, ao mesmo tempo a ilusión non é só para min, é para todos. Quédanos un rally coeficiente alto que é San Froilán, que eu creo que vai ser a clave do campeonato, vai ser esa. A Copa Top 10 está claro que estamos metidos nela, nos fai ilusión, pois a ver se podemos ganala, pero para min ten máis peso quedar o máis arriba na general absoluta. Este ano, de feito, creo que é o ano que me estou involucrando máis no campeonato porque, a ver, nunca tivemos presupuesto para facer todas as carreiras. A venta do primer Clio Williams Grupo A que tiven xa era para intentar comprar un R3, buscando fiabilidade. É un coche bo, aínda que, bueno, a relación peso-potencia do Williams sigue sendo moito mellor que esta. Era un coche moi efectivo, este ten outras cousas boas, ten un paso por curva máis rápido, ten unha suspensión moito mellor. Está claro que loitar con un R5 e con un R4 é imposible, pero saindo deles, a alternativa eu creo que é un R3, pero creo que a moda ahora mismo son os R2, están as marcas apostando por eles, están nos facendo moi competitivos. O Nacional de Rallys está aí. De feito, este ano propuxeronme facer algunha proba, pois con Clio dos novos, con Clio R3T. Está no aire, de feito, están aí, temos que cerrar aí unhas cousas que ao mellor pode surgir e a ver que pasa.